Hola, chamome io, son diseñadora e artesa textil e quero falarvos hoxe dun proxecto que está na procura de financiación que é o de la Fest organizado por CPH. É un festival pioneiro que de nova perspectiva de xénero e que procura visibilizar e revalorizar a arte urbana femenina. Quedalles nada para rematar e a verdade é que este tipo de iniciativas culturais eu creo que agora mesmo é importante financiarlas, elevarlas a que teñan lugar e sobre todo por unha cuestión moi importante que é a de que ao final o arte en xeral é un mundo moi masculinizado e importante iniciativas como esta. Un biquiño. Chao.